Amigas da Taboada che dixo: Oxalá sintades entre nós todo o agarimo que de vós recibimos naquel día, e loitón por contribuír a que as ensinanzas artísticas sigan tendo cabida na escola pública. Moitas gracias. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Nós somos o grupo A Tecedora de Soños de Verín do IES Jesús Taboada Chivite. Fainos moita ilusión estar aquí e poder devolver a visita que o grupo de teatro do IES Ribeira do Douro fixo ao noso centro o ano pasado. Hoxe imos presentarvos dúas obras moi diferentes, que ao mesmo tempo tratan o mesmo tema, a guerra. En primeiro lugar, imos representar unha traxedia grega, que son as troianas, de Eurípides. Nela veremos as consecuencias da guerra máis famosa de todos os tempos, a Guerra de Troia. Moitos heroes, mais na obra de Eurípides non quedan ensalzados estes triunfadores. Pola contra, os vencedores cometen accións innobres e dunha maldade arrepiante, mentras que para as mulleres troianas vencidas só queda a humillación e a tortura. Por outra parte, imos representar despois a comedia Es la guerra, de José Luis Alonso de Santos. Unha parodia antibelicista cun toque de humor absurdo que fai máis evidente o ilóxico e irracional da guerra. Agardamos que vos guste moito e que todos xuntos pasemos unha boa tarde de teatro. Moitas grazas de novo pola vosa invitación. Dende que Apolo e Meseo, Poseidón, señor dos mares, edificamos as altas torres de Troia, sempre favorecín a cidade. Mais agora foi destruída polo exército dos gregos. Inspirados por Atena, construíron un enorme cabalo de madeira e llo ofreceron aos troianos como regalo. Mais ese cabalo levaba a morte nas entrañas. Refléjase meus irmáns. Agora Troia está en ruínas. Os templos dos deuses destilan sangue e o rei Príamo moribundo caeu aos pés do altar de Zeus. Que cantidade de ouro e espolios troianos transportan ahora os gregos nas súas naves. Agora esperan que sople un vento favorable que lles dé o pracer de apertar as súas esposas e seus fillos despois de longos anos lonxe da súa patria. Eu, vencido por ela e por Atenea, deixo pois os meus altares, pois cando a tristeza reina na cidade, ninguén se lembra de venerar os deuses. Escoitade como xime o río Escamandro, cos alaridos dos prisioneiros. Agora os vencedores están a sortear as mulleres. Unhas serán premio do exército de Arcadia, outras do de Tesalia, e o resto serán para os caudillos atenienses. As troianas que aínda non foron sorteadas están nesta praia. Con elas está Helena de Troia, causante desta guerra. E se alguén quere ver a malfocada Hécuba, aquí está, postrada ante a desesperación. Non lle faltan razóns. Morreron o seu esposo Príamo e os seus fillos. A súa pequena Polixena foi vilmente asesiñada na tumba de Aquiles, pero eso ela aínda non o sabe. E por si fora pouco, a súa filla Casandra, a virxe consagrada Atenea, a que foi quen de rexeitar o mismísimo deus Apolo. Agora o rei Agamenón obliga a desposarse con ela nun leito de luto en segredo, desprezando a lei e mesmo a vontade dos deuses. Adeus, pois, cidade leda noutros tempos. Se Atenea non te tivese vencido, aínda permanecerías erguida nos teus alicerces. Podo falar contigo, irmán de meu pai, agora que xa non hai razón para a nosa antiga inimizade? Fala, Atenea. As conversacións entre parentes sempre son un bálsamo para os corazóns. Pois ben, veño a falar contigo dun tema que nos interesa a nós os dous. E recorro ao teu poder para que me axudes. Cal é ese asunto? Troia, esta terra calcinada que pisamos. Necesito da túa forza para unila á miña. Si, moi ben, pero teño unha duda. Viñeches aquí para favorecer aos gregos ou ao que queda dos troianos? Devezo agora por encher de ledicia os troianos, os que antes foran os meus inimigos. E porque sufra o exército grego. <laughs> Como é que cambias así de parecer? Non tes noticia do insulto que se cometeu contra o meu templo? Teño. Vense que Aiax arrastrou pola forza a Casandra fóra do recinto sagrado para violala. E ningún dos gregos moveu un só dedo para impedilo. Por iso quero que sufran, que paguen a súa indignidade. Estou disposto a complacerte, mais que queres de min? Desexo que sexa infortunado o seu retorno. Queres que sufran desgrazas mentras permanecen en terra ou cando entren nas oscuras profundidades do mar? Fai ti o que poidas. Que horribles treboadas treman, remexan as augas salgadas, as enchan de cadáveres. Así aprenderán os gregos a respetar os meus templos e a venerar os outros deuses. É o furor que sinto. Non falemos máis, pois xa era bo. Farei o que desexas. Remexerei o mar, enchereino de cadáveres, aplastarei as naves gregas, as praias de Creta, os arrecifes de Delfos, os promontorios de Hélade, acollerán os cadáveres de mortos incontables. Podes voltar cara ao Olimpo, querida Atenea. Agarda alí ata que esta desgrazada flota solte a copas. Necio é calquera mortal que conquista unha cidade e abandona os seus templos. Sagrado asilo dos mortos. Inevitable é a súa ruína. El mesmo está perdido. Bueno, con isto é suficiente. Ergue a cabeza, malpocada. Ergue o pescozo. Xa non existe Troia e nós non reinamos nela. Ai de min, como non hei de chorar sen patria, sen fillos e sen esposo, coitada de min. Son presa de insoportables dores. Ai da miña cabeza, ai da miña fronte, do meu peito, canta é a miña inquedanza. Canto o meu desexo de remexer en todos os sentidos para dar descanso aos membros e abandonarme a perpetuos e lúgubres aloucos. Proas lixeiras das naves que arribaron á sagrada Troia para rescatar a aborrecida esposa de Menelao. Pola súa causa foi degolado Príamo, pai dos meus fillos, e caeu sobre min, sobre a malpocada Hécuba esta calamidade. Destino funesto que me obrigas a habitar nas tendas de Agamenón. Lévanme, como a unha vella escrava do meu palacio. Míseras compañeiras dos guerreiros troianos, míseras virxes e malpocadas esposas, anciáns, laiémonos, que hai fume en Troia. Hécuba, a que eses clamores, a que eses gritos? Escoitei os teus laios e o medo apoderouse de min, que echou na miña escravitude. Oh, fillas, xa se moven os remos das naves gregas. Ai de min, malpocada, que queren? Levar unhas naves gregas arrincándome da miña patria. Non o sei, mais moito o temo. Infelices troianas, vinde e saberedes os traballos que vos esperan. Os gregos prepáranse para saír ao mar. Mísera Troia, pereceche cos malpocados que te abandonan, vivos e mortos. Tremendo escoitarei dos teus beizos, raíña, se os gregos me condenaron a morte ou se están dispostos a navegar levándonos como escravos a Grecia. Enviaron algún mensaxeiro. Quen será dono desta escrava? Pronto haberá de decidilo a sorte. Cantos gregos me levará a unha illa lonxe da miña terra? A quen servirei eu, malpocada anciá, despois de ter gozado en Troia dos máis altos honores? Que lamentos abondarán para deplorar a túa indigna sorte? Por derradeira vez saúdo os corpos dos meus fillos. Por última vez. Máis graves serán os meus traballos na casa dos gregos. Maldita noite, funesto destino. Mirade, aí vai un mensaxeiro dos gregos. Lembrarás, Hécuba, terme visto en Troia como mensaxeiro do exército dos gregos. Eu, Taltibio, veño a anunciarche que xa foste sorteada. Cada unha tocoulle en sorte a un dono distinto. E a quen ha de servir cada quen? Quen será o dono da miña filla? Quen será o dono da malpocada Casandra? Elixiuna para sí o rei Agamenón. Para ser escrava da súa esposa. Non, será a súa compañeira de leito en segredo. A virxe de Apolo, a quen o deus concedeu o don de vivir sen esposo para sempre. Feriuno o amor e arde de paixón por esa fatídica doncela. Deixa, filla, as sagradas chaves e as guirnaldas tamén sagradas que te adornan. Non é acaso un grande honor compartir o leito dun rei? Ula miña filla pequena, que hai un pouco me arrincaron dos brazos. De quen ha de ser escrava Polixena? Destinaron ao servizo da tumba de Aquiles. A que din a luz destinada a servir nun escuro sepulcro. Mais, que significa esa lei dos gregos? Que significa ese extraño costume? Alégrate da felicidade da túa filla. A súa sorte é boa. Non te entendo. Entón pode ver o sol a miña filla? É escrava do seu destino que a liberou de mal. A quen tocou a malpocada Andrómaca, esposa do meu fillo Héctor? Elixiuna o fillo de Aquiles, tamén para sí. E eu? Ulises, rei de Ítaca, é o teu dono e ti serás escrava na súa casa. Ai de min, golpea a túa cabeza rasurada, rabuña coas uñas as túas meixelas. A sorte obrígame a servir a un home abominable e pérfido. Chorade por min, mulleres e anciáns de Troia. Non pode ser máis funesto o meu destino. Xa coñeces, muller venerable, o teu destino. Mais que ha ser de min? Cal dos gregos é meu dono? Debo levar de aquí canto antes a Casandra para entregala ao noso xeneral. Pero, que é ese resplandor que se achega? Matrimonio, feliz esposo e feliz eu, que entre os gregos celebrarei bodas reais. Ti, miña nai querida, choras e suspiras polo meu pai morto, pola miña patria amada. Eu, nas miñas bodas, hei de acender fachos na túa honra. Baila, nai, alza o teu pé, que o meu amor é grande. Que todos festexen o matrimonio da virxe Casandra con cantos de ledicia. Veñan, mozas de Troia, cantade o esposo destinado a ser o meu compañeiro de leito cando se celebren as bodas. Detén, raíña, esta doncela delirante, que non se precipite no medio do exército grego, na súa carreira impulsada. Ai de min, filla, como ía eu pensar que celebrarías estas bodas no medio de soldados inimigos? Troianas, anciáns, que contesten as bágoas os seus cantos nupciais. Enfeita, nai, a miña testa vitoriosa e alégrate das miñas bodas. Pois, se Deus Apolo existe, máis funesto que o de Helena ha de ser o matrimonio que o rei Agamenón contrae comigo. Eu matareino, eu devastarei os seus palacios, así pagarán a morte do meu pai e dos meus irmáns. Morrerán os vencedores, apenas embarquen, non voltarán ver os seus fillos, e non serán vestidos polas mans de súas esposas, senón que xacerán en país estranxeiro. As súas mulleres morrerán viúvas, outras perderán os fillos. En cambio, os troianos deron a vida por defender a súa patria, que é a gloria máis pura. Os mortos foron levados ao seu fogar e unha man amiga os cubriu cunha capa da súa terra natal. O home prudente debe evitar a guerra, pero se chega a ese extremo, é glorioso morrer sen vacilar pola patria é infame a cobardía. Por iso, nai, non deplores as ruínas de Troia, nin as miñas bodas, que han de perder os que ambas as dúas detestamos. Con que dozura sorrís, pensando nas túas desgrazas. Profetizas cousas que acaso non han de suceder. Se Apolo non trastornase o teu xuízo, non ameazarías os meus capitáns cos teus malfadados augurios. O vento levará por igual as túas louvanzas aos gregos e as túas maldicións aos troianos. Meu xeneral namórase desta tola que eu mesmo rexeitaría a pesar da miña pobreza. Agora, ven comigo ás naves. Ti, Hécuba, irás cando mande Ulises. Cruel es, sen dúbida, Sonia. Aseguras ti que miña nai irá ao palacio de Ulises e os oráculos de Apolo que afirman que ha de morrer aquí. Mal pocado, Ulises. 10 anos de penalidades lle restan e voltará só á súa patria. Errante atravesará o angosto paso que habita a cruel Caribdis e verá o cíclope que vive nos montes e se alimenta de carne humana. E tamén verá a Circe, que transforma os homes en porcos. Mais, por que vou falar das penalidades de Ulises? Anda, lévame a celebrar a miña boda nos infernos. Onde está a nave do xeneral? Onde hei de subir? Mais non esperes ventos favorables cando me arrebates desta terra. Unha das furias irá contigo. Adeus, miña naiziña. Non chores. Adeus, irmáns. Adeus, patria. Pronto me veredes chegar vencedora da mansión dos mortos, despois de destruir o palacio dos asasinos. Non, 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 non. En terra debo xacer, víctima destes males. Oh, deuses, ben sei que non me favorecedes, mais debemos igualmente invocarvos cando a desgraza se asaña con nós. Agrádame recordar os bens que gocei, e así será maior a lástima que exciten os meus males presentes. Fun raíña e casei nun palacio real. Nel parín nobilísimos fillos que sucumbiron ao empuxe da lanza grega. Eu vinos mortos e cortei os seus cabelos para depositalos nas tumbas. Arrancáronme as fillas dos brazos para deleite dos meus inimigos. Non teño nin a máis remota esperanza de voltar velas. E por último, eu debo ir á Grecia, escrava e anciá, a sufrir intolerables traballos e humillacións. Para que poñerme en pé? Cal é a miña esperanza? Oxalá os meus pés vaian cara a un precipicio para lanzarme nel e morrer alí consumida polas bágoas. Que ninguén se considere feliz ata chegar ao último día da súa vida. Canta, musa, un canto fúnebre e novos versos asolagados en bágoas, deplorando a sorte de Troia. Hei de chorar a súa ruína e a miña sorte funesta, prisioneiro de guerra. Os gregos abandonaron ás portas da cidade un cabalo de madeira, e os troianos precipitáronnselle cantando ao abismo que habría de perdelos, pensando que era un regalo grato á deusa virxe. Finxiron o cabalo con cordas de liño, como se fose o negro casco dunha nave, e arrastrárono encamiñáronse ao templo de Atenea, funesta inimiga da nosa patria. Apenas terminara esta festa, cando nos envolveron as terras de Mas non deixaron de escoitarse as flautas, e ledizo dos cantos, o compás das danzas nas rúas de Troia. Eu, formando coros, celebraba no meu fogar a virxe que habita no monte. Escoitouse de súpeto unha voz funesta, e os tenros nenos, aferrados aos vestidos das súas nais, estenderon aterrados os brazos. Homes armados saíron do seu escondedoiro no vento do cabalo. Aos pés dos altares morrían meus irmáns, e nos aposentos destinados ao sono, no silencio da noite, arrebataban os esposos do leito das súas mulleres. Así venceunos Grecia, nai de valerosos guerreiros. Mira Hécuba e a súa nora Andrómaca. Onde te levan a ti, malpocada? Levan os meus señores, os gregos. Ai de mí! Por que ximes, Hécuba? Son eu quen debe lamentar esta dor, esta calamidade. Meus fillos, miña filla querida. Fúmolo noutro tempo. Adeus, Ledicia. Adeus, Troia, ai tamén de min. Que deplorable é tamén a miña. Desgraza. Calamidade funesta. Da cidade. Que cinzas e fume. Volta aos meus brazos, esposo. Chamas ao meu fillo, que está debaixo da terra. Escudo da túa esposa. Sí, ti. Héctor, o meu primoxénito, ti, que fuches noutro tempo azoute dos gregos. Volta e lévame aos infernos para que descanse o carón de teu pai. Ese é o noso desexo. Tanta dor sufrimos asolada a nosa patria. Os cadáveres enchoupados en sangue xacen abandonados nos templos de pastos boitres. E Troia, Troia sofre o xugo da escravitude. Patria, prendas amadas, a vosa nai sen fogar, afástase de vós. Como os lamentos seguen os lamentos e as bágoas seguen as bágoas na nosa familia. Mais o que morre, nin chora nin sente dor. Lévame xunto co meu fillo como parte do botín. A miña liberdade transfórmase en escravitude, vítima dunha horrenda metamorfose. Inevitable é o destino. Acaban de arrebatarme por forza a Casandra. Moitos males te aflixen, Hécuba. Non teñen término nin medida. Espantosa é a miña agonía. Morreu a pequena Políxena, sacrificada no sepulcro de Aquiles como ofrenda para o seu cadáver. Ai de min, coitada, este era entón o enigma ao que aludía Taltibio. Escuro entonces e agora claro. Eu vina con estes ollos, cubrín o seu corpo delicado e chorei sobre el. Ai, a miña filla impío sacrificio non é o mesmo vivir que morrer. A morte é a nada e a vida quédalle a esperanza de morrer. Políxena morreu como se nunca tivese visto a luz. Casi non tivo tempo de chorar os seus infortunios. Mais eu, que cheguei ao cumio de felicidade, caí empurrada ao abismo pola sorte. Eu, no palacio de Héctor, cumpría as santas obrigas propias dunha esposa. Non me agradaba o trato de amigas elegantes, o amor e a miña conciencia eran dabondos, como mestres e conselleiros. Mas vela aquí, que a miña fama de honesta esposa, que chegou ata o exército dos gregos, pérdeme. Despois de cautivarme, o fillo de Aquiles quere casar comigo e servirei no palacio dos asasinos do meu esposo. Din que basta unha noite para que a esposa depoña o seu odio no leito conxugal. Mas eu detesto a que perde o seu primeiro amante e ama pronto a outro. Non é euga, que separado pola forza do seu compañeiro, coa que foi alimentada leva sen traballo o xugo, aínda que sexa unha besta, muda e carente de razón. Héctor amado, fuches para min esposo sen igual. Recibíchesme pura do palacio do meu pai. Fuches o primeiro en acercarte ao meu tálamo virxinal. Ti pereciches, eu navego a Grecia a recibir dura servidume. A túa calamidade igual á miña, cando lembras a tua sorte, choro as miñas penas. Non deplores agora, filla, a morte de Héctor, que non lle devolverán a vida as túas bágoas. Seduce o teu novo esposo co teu cariñoso trato. Se o fas así, poderás educar o teu fillo, meu neto, a derradeira esperanza de Troia, para que os seus descendentes poidan reedificala e volva a existir a nosa cidade. Ti que fuches noutros tempos esposa de Héctor, o máis valeroso dos troianos, non me aborrezas? Prégocho. Veño a anunciarche un decreto público en contra da miña vontade. Que sucede? As túas verbas fanme temer novos males. Decretaron que o neno, o teu fillo, como dicilo? Que nos separa, que non ten o mesmo dono ca min. Non será escravo de ningún grego. E logo, van deixalo aquí. Non sei como facer máis pequena dor que vou causarche. Loarei os teus piadosos sentimentos, a non ser que me deas novas infaustas. Matarán o teu fillo. Esa é a terrible desgraza que te ameaza. Ai de min, canto peor é isto que ver matado ao leito aos asasinos do meu marido. A opinión de Ulises triunfou na asamblea dos gregos. Non debe vivir o fillo dun guerreiro tan esforzado. Será arroxado das altas torres de Troia. Non creas que poderás oporte ás sortes. Lembra que eres unha muller e nós fortes dabondo para someterte. Porque se protestas, o cadáver do teu fillo non será sepultado. Pero se calas e te resignas, non quedará insepulto o seu cadáver e os gregos serán máis complacentes. Fillo da miña carne, fillo querido, morrerás a mans dos teus inimigos abandonando a tua mísera nai. A nobreza do teu pai que salvou a outros é a causa da túa desgraza. E o seu valor é aciago para ti. Gregos, autores de bárbaras maldades, a que matar un neno inocente? E ola ben, pois, que o precipiten dende os muros de Troia se queren, que devoren a súa carne. Mátannos os deuses e non podemos librar o meu fillo da morte. Ocultado o meu corpo malpocado levádemo á nave. Feliz matrimonio meu. Malpocada Troia, por unha muller, por odiosas nupcias, morreron innumerables guerreiros. Para anunciar tales desgrazas sería preciso non ter entrañas. Fillo do meu fillo, malpocado, arríncannos a túa vida a túa nai e a min. Que podo facer por ti, desventurado? Soamente golpear así, así a miña cabeza e ferir así, así o meu peito. Que mal non teño sufrido xa. Que falta para que as desgrazas acaben dunha vez comigo? As ribeiras do mar resoan, e como un paxaro que reclama as súas diminutas crías. Así, choramos unhas os esposos. Outros os fillos. Outros as nais anciáns. A lanza grega destruiu a terra noutro tempo amada dos deuses. De que pouco nos serve agora o seu amor? Sol, que difundes a fermosa luz neste día que recuperarei a miña esposa Helena. Eu son ese Menelao que sufriu infinitos males. Vin a Troia, non tanto como outros pensan, por recuperar a miña esposa, como por vingarme do home que arrobou do meu palacio abusando da miña hospitalidade. E máis que sexan os deuses que pagasen polo seu delito. E velaí como fumean as ruínas da súa cidade. Mais teño resolto non sacrificar a Helena allí en Troia. Levareina de volta a Hélade e alí dareille morte. Gabareite, Menelao, se matas a túa esposa. Mais ten coidado cando a vexas, non sexa que o amor te cegue. Os seus ollos derriban palacios, incendian cidades e cegan aos mortais. Eses son os seus encantos, ben os coñezo. E ti tamén deberías coñecelos. Menelao, os teus gregos arrastráronme aquí pola forza. Odio ao teu exército enteiro e ponte nas miñas mans para que sexa eu quen che quite a vida. Podo, sen embargo, dicir que se morro será inxustamente. Non veño a discutir contigo, veño a matarte. Mátalla, mátalla! Para que non morras sen defensa. E eu, se mo permites, contestareille. Ti non sabes as faltas que cometeu en Troia. Elas soas serían bastantes para condenala á morte. Se quere falar, que fale, que saiba porén que llo permito porque ti mo pides, non polos seus méritos. Xa sei o que vas dicir de min, Menelao. Respondereite por anticipado. O que foi orgullo e a felicidade de Grecia foi fatal para min. Perdeume a miña beleza. Acúsanme de infame, cando deberían cinxir a miña fronte cunha coroa. Dirás que fuxín do teu palacio, mais Paris viña protexido por Afrodita e ti, o máis descoidado dos homes. Deixáchesme soa con el mentre navegábamos cara a Creta. El levoume pola forza. Dirás tamén que cando el morreu o tragou, o ventre oscuro da terra. Eu debín deixar estes palacios e voltar ao teu carón. Tenteino. Son testemunhas os centinelas das torres e os guardas dos muros que moitas veces me sorprenderon descolgándome con cordas. Crees, Menelao, que morrerei xustamente e, sobre todo, da túa man? Se esta pereza miña me condenou a dura escravitude. Defende, raíña, os teus fillos e a túa patria. Recuda as súas verbas elocuentes. Fala ben, a pesar das súas maldades. Don en verdade amargo. Foi meu fillo Paris de extremada fermosura e ti, ao velo, a verdadeira Afrodita. Os mortais chaman Afrodita a todas as súas tolemias. Ti, ao admiralo nas súas luxosas galas envolto en ouro, sentiches arder no teu peito o lume do desexo. Poucas riquezas había en Argos, e ti esperabas que tras abandonar o palacio de Menelao, a opulenta Troia soportaría os teus gastos e os teus excesos. Dis que o meu fillo te roubou á forza, que espartano poderá confirmalo? E aínda engades que quixeches descolgarte con cordas, insinuando que quizáis permanecías neste palacio en contra da túa vontade. Cando te sorprenderon preparando estes lazos? Tería o feito calquera muller noble, sensible á perda do seu esposo. Mesmo eu díxenche moitas veces, vaite, eu ocultarei a túa fuxida aos gregos. Pon fin a esta guerra entre gregos e troianos, odiábasme por iso. Mais mírate, saes engalanada e contemplas ao carón do teu marido o mesmo ceo, cando deberías aparecer humilde, tremendo de horror, coa cabeza rapada e finxindo modestia. Menelao honra a Grecia dándolle merecida morte, como corresponde á túa dignidade. Menelao, lembra os teus nobres avós e a túa linaxe. Castiga a Helena! Creo como a ti que esta fuxiu voluntariamente do meu palacio e que soamente invoca a Afrodita para excusar o seu delito. Anda, vai buscar os que han de apedrexarte e que a túa pronta morte expíe os longos sufrimentos dos gregos. Non, prégoche de xeonllos que non me mates imputándome un crime obra dos deuses. Perdóame. Non esquezas os aliados que por Helena morreron. Por eles e por os meus fillos cho pido. Déixame, anciá, Helena só merece o meu desprecio, que os meus servos a leven á nave para que sea levada a Grecia. Que non vaia na túa. Por que, pois? Pensa agora máis que antes. Non hai namorado que non ame sempre. Pense o que pense da muller amada. Farase como dis, non montarán o meu barco, que non é desprezable o teu consello. Cando chegue a Grecia morrerá indignamente, como se merece. abandona os teus, deixando os gregos o teu templo edificado en Troia. Non atendes a cidade arrasada que devorou o furor impetuoso do lume. Esposo amado, vagas morto, insepulto, non lavado polas miñas mans. Moreas de fillos choran ás portas, aferrándose dos nosos vestidos. Oxalá que o lume que vibra nas tumbas caia na nave de Menelao, cando atravese o mar cruzado e a reduza a cinzas. Oh, oh, novas desgrazas agonían a miña patria. O fillo de Andrómaca xa foi sacrificado por orde de Heracles. Andrómaca derramaba moitas bágoas ao deixar esta terra e pediu permiso para sepultar o seu fillo aquí, e non onde o seu novo esposo, para non ter á vista tan triste recordo. Tamén dispuxo que ti, Hécuba, preparases o cadáver xa que ela está ausente. Por temor a un neno tedes cometido este crimen horroroso, para que non reconstruíse Troia arruinada. Pequeno, meu moi querido, que deplorable foi a túa morte. Dos teus ósos crebados brota agora o sangue. As túas mans xacen sen forzas, rotas as articulacións. Doce boca, enganábasme cando me dicías que levarías moitos nenos á miña sepultura e que cantarías cancións para compracerme. Non ti a min, eu, vella, hei de sepultarte agora. Necio o mortal que sentíndose feliz por sempre se abandona ao pracer. A fortuna, como a unha tola delirante, vaga de aquí para alá e a ninguén concede perpetua felicidade. Ti, que ía ser o soberano espléndido da miña cidade, amargamente chorado, ha de recibir tamén. Eu ligarei con vendaxes parte das súas feridas. Teu pai curará as demais entre os mortos. Golpea, golpea a túa cabeza, que as túas mans resoen. Ai de min. Oh, troianos moi amados. Sabede que o xeneral ordenou incendiar a cidade de Príamo ata os alicerces. E todos vós, mulleres e anciáns de Troia, cando soen as trompetas, marchade cara ás naves e afastádevos de aquí. Deixo o meu país entregado ao lume. Oh, deuses! Mais, que deuses invoco? Antes, cando chamei por eles, non me escoitaron. Precipitémonos, pois, no lume. Será para min o máis honroso perecer nel. Todo foi día. Troia resplandece, o lume devórallo todo, a cidade enteira, as altas murallas. E como o vento leva o fume, así pereceu a miña patria. Lévannos, arrástrannos. O po semellante ao fume róubame a vista do meu palacio. Esquecerás o nome desta rexión como todo se esquece. Xa non existe a malpocada Troia. Víchelo, escoitáchelo. O fragor da cidade ao derrubarse. Treme a terra, treme a cidade toda ao derrubarse. Trémulos membros, arrastrados meus pés. Imos vivir na escravitude.